Hola, eu son Mario. Esta é a miña mamá, se chama Rosa. E hoxe vou vos a presentar un conto que para, é para a lectura e familias. E se chama? E se chama Matrioska. Este libro de aquí, que se chama Matrioska, que é un conto da tradición rusa. Sí. Está recollido neste libro, pero nós non imos a ler o libro. Que imos facer? Vamos a contar a historia. Vale, pois esta historia comeza en Rusia con un home que era un carpinteiro. Sí. Que traballa coa madeira. Traballa coa madeira, que fai coa madeira? A madre fai coa madeira, fai mobles, cousas feitas de madeira. Fai mobles, fai xoguetes tamén. Sí. De madeira. Hai figuriñas. Sí. Bueno, pois un día, paseando polo bosque, atopou un trozo de madeira preciosísimo, sí, especial. E decidiu guardalo para facer con él pois un detalle así curioso, non? Unha cousa especial. E decidiu facer unha boneca. Unha boneca de madeira. Entón, unha noite, traballou e traballou toda a noite e o día seguinte tiña esta bonequiña feita de madeira, pintou unha de cores moi alegres e moi bonitos, a cariña coas súas fazulas sonrosadas, e como lle fixo así a barriguinha gordecha, decidiu que lle ia chamar Matrioska, que en ruso significa mamá. Colocou unha na súa mesa de noite, e cando se foi deitar, preguntoulle: Matrioska, ti como estás? E Matrioska, sabedes que lle dixo? Mal. Mal. E logo, que é o que che pasa, Matrioska? Que é unha filla. Unha filla? Pero ti non ves que és moi pequena para ter unha filla? Xa, pero a necesito. Así que o carpinteiro tivo que traballar toda a noite e o día seguinte tiña un agasallo para Matrioska. E colocou unha tamén na súa mesa de noite e lle dixo: Matrioska, aquí tes a túa filla. E se chama Petroska. E igualiña a ti, pero un poquinho máis pequena. Sí. E volveilles preguntar: Matrioska, ti como estás? E Matrioska dixo: Ben. E ti, Petroska, ti como estás? E Petroska dixo: Mal. Mal. E logo, que che pasa, Petroska? Quero unha filla. Queres unha filla, pero ti non ves que és demasiado pequena como para ter unha filla? Xa, pero a necesito. Así que o carpinteiro tivo que traballar toda a noite e ao día seguinte tiña un agasallo para Petroska. E lle dixo: Petroska, aquí tes a túa filla. Chámase Oska. E igualiña a ti, pero un poquitinho máis pequena. E volveilles preguntar: Matrioska, ti como estás? E Matrioska dixo: Ben. E ti, Petroska, ti como estás? E Petroska ben. Dixo: Ben. E ti, Oska, ti como estás? E Oska dixo: Mal. Mal. E logo, que che pasa, Oska? Que o que che pasa? Quero unha filla. Como vas ter ti unha filla? Pero ti te viches ben. Eres demasiado pequena como para ter unha filla. E Oska dixolle: Xa, pero a necesito. Así que o carpinteiro tivo que traballar toda a noite e o día seguinte tiña un agasallo para Oska. Pero antes de lle dar, pintoulle un bigote. E lle dixo: Ti tes bigote. Non es unha nena, es un neno. E os homes non poden ter fillas. Así que xa sabes, ti nes un home e non podes ter fillas. E entregoulle o seu fillo a Oska e lle dixo: Oska, este cá é igualiño a ti, pero un poquichiño máis pequeno e é un neno. E volveulles preguntar: Matrioska, ti como estás? E Matrioska dixo: Ben. E ti, Petroska, ti como estás? E Petroska dixo:
Ben. E ti, Oscar, ti como estás? E Oscar dixo: Ben. E ti, Ca, ti como estás? E Ca dixo: Ben. E colorín colorado, este conto está rematado. Adeus. Chao. Pero ti, ¿ya viches ben o bigote acá? Mira yo, mira yo.